Aí sentada. Somos os nenos e as nenas de cuarto de primaria, temos 9 ou 10 anos e temos preparado un conto para contarlles. Empezade. Somos os nenos e nenas de cuarto do Colexio de Quintela. Vimos contar un conto portugués adaptado por Xosé Ballester e ilustrado por Óscar Villán. Titúlase "O coelliño branco". Érase unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu a casa, atopou a porta pechada e petou nela. "Quen é?" preguntou un vozarrón desde dentro. Son eu, o coelliño branco, que veño da horta de coller cores e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabreza. Como non marches, sáltoche na cabeza. O coelliño foise dali correndo á presa. Andando, andando, o coelliño atopou un boi. Eu son o coelliño branco que fun buscar coles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra caburra que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo", dixo o boi mentres marchaba. O coelliño seguía andando e atopou un can. Eu son o coelliño branco, que fun buscar coles á horta, volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabraza, que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo", dixo o can mentres marchaba. Toca a min. Vale. O coelliño seguía andando e atopou un galo. Eu son o coelliño branco, que fun buscar coles á horta, volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla, que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo", dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguiu andando cada vez máis triste, sen esperanza de volver a casa. Non quero Pero atopou unha formiga Non me que vai. preguntou: Que che pasa, coelliño branco? Pois Xa te acabaron. que fun buscar coles á horta, volvín a casa para facer un caldiño, pero nela estaba a cabra cabuxa, que me salta enriba e me escabuxa. Pois eu vou contigo", dixo a formiga. "Non lle teño medo a unha cabra caprina". Os dous volveron á casa do coelliño e petaron a porta. "Aquí ninguén entra", dixo un voceiro desde dentro. "Xa está a cabra cabreza, que os salta encima se non marchades a presa". E dixo a formiga: "Pois eu son a formiga rabiga, como non abras fúroche a barriga". A cabra cabrixa deulle un ataque de risa. Entón a formiga rabiga entrou polo buraco da pechadura, achegouse a cabra e zas! Meteulle unha picada no enorme bandullo. A cabra fuxiu como un fogote dicindo: "Eu son a cabra cabresa. A esta casa non volvo porque non me interesa". A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño e a min non me deron porque non quixeron. Aquí remata a historia do coelliño branco que ía coller coles á horta. Fin!